Lectura do Santo Evangelio segundo San Lucas. Naquel tempo apareceron a súa nai e mailos seus irmáns, pero debido a moita xente non se podían achegar a el. Entón avisárono: a túa nai e mailos teus irmáns están fora e quérente ver. El respondeulles: a miña nai e mailos meus irmáns son os que escoitan a palabra de Deus e a levan á práctica. Palabra do Señor. O comentario de hoxe é feito por Ángela Comesaña. No Evangelio de hoxe, San Lucas relata o momento en que Xesús nos dá a clave para formar parte da súa familia. Todos aqueles que escoitan a palabra de Deus e a cumpren únense ao Señor, non como amigos ou servos, senón como familia. Na primeira lectura vemos como toda esa comunidade celebra con ledicia a dedicación do templo a Deus e ofrece sacrificios por todos os irmáns, formando así unha familia cun mesmo Pai Celestial. É curioso como sempre é Deus quen se achega primeiro a nós. Omnipotente quere morar entre nós e ser Deus con nós. Esa familiaridade que nos regala o Santísimo nos permite manter un diálogo simple con Él, sen adornos. Recoñezamos, pois, esas dúas naturezas, a de Deus, ao que, por suposto, hai que adorar e amar sobre todas as cousas, e a de Pai, irmán, amigo, ao que podemos contarlle todo o que nos acontece na vida con confianza, porque sempre estará connosco. O salmo de hoxe é bastante coñecido e seguro que a moitos nos apetece cantalo. Tamén fala da ledicia que nos provoca a constante presenza de Deus na nosa vida. Imos alegres á casa do Señor, onde hai unha paz que non se pode atopar en ningures. Deus chámanos fillos e nos está a preparar un lugar na que será a nosa casa por toda a eternidade. Tamén temos outro membro da familia nese fogar celestial, esa nai que cumpriu coma ninguén a vontade de Deus, a Virxe María. Non nos esquezamos de acudir a ela para que nos axude a facer o que El nos diga e a dicille sempre que sí, sen medo. Do mesmo xeito, os santos que seguiron a Deus con fe forman parte da familia de Xesús. Hoxe celebramos a memoria de San Pío de Pietrelcina, un sacerdote que dedicou a súa vida a Cristo. O Padre Pío, cando oraba despois de comulgar, pedíalle ao Altísimo: quédate, Señor, conmigo. Diz que as súas últimas palabras foron: Xesús, María. Que bonito que eses dous nomes sexan o teu último hálito antes de partir ao paraíso. Aproveitemos este día para rezar polas vocacións sacerdotais e religiosas, por todas esas congregacións de crentes que se converten en familia. Xesús tamén nos pide formar familia cos demais, axudando ao próximo, xa que cada vez que facemos algo por unha persoa necesitada, é a Deus mesmo a quen llo facemos. Edifiquemos a comunidade cristiá
acollendo no noso fogar, na nosa vida, a todos os que caben no sagrado corazón de Xesús, é dicir, a todo o mundo. Se amamos ao próximo, a quen vemos, poderemos amar ben a Deu, a quen non vemos. San Pío de Pietrelcina roga por nós.